As festas do Albariño de Cambados teñen a súa celebración previa coa disputa da quinta semana de Ouro do Albariño, o torneo de golf máis prestixioso da comarca. A competición que se disputa no campo de Meis conta co apoio de todos os concellos da comarca. E desde logo queremos que este evento siga medrando e que consiga ser un evento que promocione o deporte, neste caso o deporte do golf, o turismo de toda a comarca e todo aquilo que desde aquí podemos ofrecer a todas as persoas que participan neste evento. Cultura, deporte, gastronomía e, desde logo, como non pode ser de outro xeito, todos e todas o sabemos, viños de gran calidade. A principal colaboración da competición son as adegas. Cada xornada estará patrocinada por unha adega. Dende a Fundación Monte Castrobe destacan esta unión de viño e deporte. E o que buscamos precisamente é unha colaboración, un maridaje entre empresas do mar e empresas do campo que van a patrocinar pois as distintas zonas do campo, desde a cancha de prácticas hasta as distintas calles e ollos, non? O éxito do torneo supón un reclamo para moitos visitantes. A participación, adaptándose ás normativas COVID, agárdase que rolde os 550 xogadores e xogadoras. Para a Mancomunidade é unha oportunidade para promocionar o turismo na comarca. É un campo de golf único en España e que ademais moi ben valorado porque nos visita a xente que está aquí facendo turismo e que ademais xoga golf ven a dicir que o campo de golf é un dos mellores que hai no noso país e o entorno, as vistas, efectivamente son incomparables. Os participantes poderán inscribirse ata o día anterior ao torneo. A inscripción estará aberta a todos os públicos, pero só 60 mellores pasarán a final do domingo. O sistema de competición durante a semana será con modalidade estable. Quer dicir, como non son moi bo xogando, teño un handicap 20, entonces, se teño que xogar contra aquel fenómeno que está ali, que ten un handicap 0, a min, antes de salir ese home, ten que darme 20 golpes de ventaxa. E despois peleamos no campo. Esa modalidade a que movemos durante os días de semana, porque é a modalidade máis popular. Isto está pensado para abrilo, para que podan xogar e participar todo o tipo de xogador, non solamente os xogadores máis elitistas. O torneo disputarase do 19 ao 25 de xullo. Os mellores clasificados recibirán agasallos como a folla de prata, lotes de albariño das adegas colaboradoras, meses gratuitos no campo de golf ou un fin de semana nunha casa rural.